sentíla moito antes. Así, eso para min é o primeiro. Eu, aínda que son escritora por impulsos, son de darlle moitas voltas antes na cabeza. E cando teño moi mastigada, e cando comezo a riscar o lápis. Pensar moito, eu darlle moitas voltas antes. Bueno, para min é unha necesidade. Entón, por iso preciso antes darlle voltas, para saber ben que é o que quero contar do que sinto. E deixarme guiar un pouco polo impulso. Polo que me di a min, deixase levar un pouco pola historia despois. Despois manda ela, xa non mando eu. De Rubicundo, pois para min, bueno, foi finalista, e o ano pasado neste mesmo certame, para min foi unha sorpresa, e o que máis me gustou é chegar a conseguir, porque así me dixeron os do xurado, cambiar de estilo, facer algo novo, que era o que pretendía, entón, ninguén sospeitaba que a autora podería ser eu, iso foi algo que me gustou moito, e creo que é un personaxe que é digno de querer, aínda que el non se quere facer querer. Entón, é un libro que lle dá un pouco a volta ás primeiras impresións, que é algo que me interesa moito. Ás veces nos deixamos guiar moito por elas, e gústame que sexamos un pouco máis pacientes e lle damos oportunidades á xente.